Atravesan polas hortas de Santiago da Riba. Os volantes fan soar as campaíñas na compaña de maragatos e mecos e traen parte da colleita deste ano. As máscaras do Entroido Ribeirao volveron a Santiago da Riba o domingo lampedoiro. Ante todo que non morra esta tradición, sobre todo o que sempre decimos, que sea moi coñecido pero non masificado. Gústanos o noso, no sitio onde foi toda a vida, a disfrutalo ca xente que verdadeiramente arma o Entroido rural. Os fulións de Vilariño de Conso chegaban por outra das corredoiras seguidos de gaiteiros e tambores. Os peliqueiros de Campo de Cerro corrían detrás. Nós imos correndo por unha rúa, por unha calle ou por unha avenida e nós o que non podemos permitir é que naide se meta no noso camiño. A parte característica é o pantalón, a chaquetilla, a careta e os chocallos, le chamamos. É todo artesanal, a careta é feita á man, é de madeira. Os boteiros acompañaron os fulións de Viana do Bolo. Antes dicíase pois, que o meu personaxe boteiro era para espantar os malos espíritus. Está feita de madeira pola parte de abaixo, que é a cara, e a parte de arriba, que é o que lle chamamos pantalla, é de ferro coberto por papel. Papel picado, que fai pois, esta forma. As personaxes propias do Entroido Ribeirao compartiron troula coas máscaras ourensáns, todas elas cunha longa tradición. Son da bandeira, ali é o Entroido da Ulla, que xa é outro persoeiro, non son os peliqueiros, nin ali son os xerais. Vou a Laza a Castro, pois é outro Entroido totalmente diferente. Bueno, todos teñen algo en común, pero son diferentes. Hai que vivilos. A recuperación do Entroido Ribeirao polos veciños de Santiago da Riba ten futuro coa infancia. Somos volantes do Entroido Ribeirao. Os volantes levamos campanas na cintura para facer ruido. A festa popular que precede a Cuaresma seguirá o vindeiro domingo corredoiro na aldea. Xa empezamos pola mañá a visitar os veciños de bodega en bodega, de casa en casa, a probar o viño novo, a ver como saliu este ano, e de paso eses chourizos e ese touciño, a ver que tal saliu das matanzas. E conta con 2 xornadas máis, o domingo e martes de carnaval.